distinta, claramente distinta ás políticas que practicou o Partido Socialista no goberno do Estado e que practica o Partido Popular no goberno da Xunta de Galiza. Pero, ademais, esta alternativa non é un compromiso, non é unha promesa. Esta alternativa está basada no traballo feito, no aval do traballo feito xa polo BNG. Todas estas propostas témolas plantexado xa, témolas defendido, pero teño que dicirvos tamén que témonos topado co rexeitamento sistemático do Partido Popular e Partido Socialista. Por lo tanto, é necesario que estas alternativas conten co apoio, conten co refrendo social dos cidadáns galegos para que poidan sair aprobadas, para que poidan porse en marcha. Nos aspiramos o 20 de novembro a ter representación por Ourense. Aspiramos a que esa boa valoración social que sabemos que os cidadáns de Ourense, tendo o traballo feito polo BNG no Congreso e no Senado, que esa boa valoración social que os cidadáns de Ourense fan da nosa defensa dos intereses de Galiza, porque esa é a principal razón de ser da forza política a que nos representamos, é a principal razón de ser do BNG, non ten outra. Nós non imos a Madrid a defender outro tipo de intereses máis cos de Galiza, máis cos dos galegos e das galegas. Por iso vos queremos pedir o vosso apoio. O vosso apoio, ademais, basado no compromiso de que traballaremos ca mesma ilusión, cas mesmas gañas, pero con máis experiencia aínda do que fixemos nos próximos 4 anos. Eu só vos podo garantizar unha cousa. Aqueles que xa fai 4 anos apostastes polo BNG e os que o fagades por primeira vez o 20 de novembro. Que dentro de 4 anos non vos vades a sentir defraudados de apoiar o BNG o 20 de novembro, senón que vos vades a sentir moi orgullosos, porque vades a ver que o vosso voto vai a valer para defender por encima de todo os intereses dos galegos e das galegas, os intereses de Galiza como territorio e non como fan outras organizacións políticas que aproveitan o voto para defender os seus intereses persoales ou os dos seus partidos. Nada máis e moitas gracias.